O Parlamento de Galicia celebrou unha nova sesión de control ao Goberno. A oposición preguntou ao presidente da Xunta polas políticas de vivenda e polos proxectos industriais para Galicia. O Pazo do Río acolleu unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia, onde os partidos da oposición lanzaron preguntas ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afondando nas políticas de vivenda autonómica e nos proxectos industriais. O portavoz do PSOE de Galicia, José Ramón Besteiro, iniciou o pleno preguntando ao rexedor sobre a situación da vivenda en Galicia. Expuxeron as medidas que os socialistas creen que debe adoptar a Xunta para garantir un acceso real da cidadanía, sobre todo dos máis mozos, a unha vivenda digna. A importancia está en recuperar esas vivendas vacías para aluguer de forma inmediata, porque a construcción de vivendas será dentro de 3 ou 4 anos e esas previsións que ten a Xunta de Galicia non van a cumplir as expectativas ni van a satisfacer as expectativas dos que se están sumando a ese registro. Por eso é necesario intervir claramente no mercado de vivendas vacías. Nos fixemos unha proposta aquí claramente, unha proposta que apuntaba por un banco público de aluguer que garantira dereitos tanto aos propietarios como aos inquilinos, que tendera a unha baixada clara deses precios de aluguer e que permitira salir esa vivenda vacía hacia o mercado do lugar para satisfacer hoxe as necesidades que ten esa xeración. Señor Rueda, a pregunta é moi clara. Que futuro pode ter Galicia se a súa mocidade non é capaz de vivir donde traballa? Na súa resposta, o rexedor galego defendeu que a situación da vivenda é a mesma en toda España e que o problema reside no goberno central. Resaltou que a Xunta de Galicia leva invertidos 500 millóns de euros na vivenda, dos cales o 90% do total recaeu na competencia autonómica. Pero mire, sabe cantos cartos destes 500 millóns no ano 2026 para a construción de vivenda, sabe cantos cartos pon a Xunta de Galicia? 90%. Sabe canto pon Europa? 10%. Sabe canto pon o Goberno Central? Cero, señor Besteiro, cero. Polo tanto, mire, moita propaganda, moito falar e non facer nada ou ben alternativa, que é o que estamos facendo nós. Nós seguiremos construindo vivenda, pese os atrancos, pese a falta de colaboración, pese a todas as dificultades legais que están poñendo a demonización dos propietarios, que ten moito que ver cos pisos valeiros, dos que vostede tanto se lamenta. Pese a todo eso, a Xunta de Galicia vai seguir traballando. Por outra banda, a portavoz do BNG, Ana Pontón, cuestionou ao titular executivo si tiña algún proxecto industrial para Galicia ou si pola contra iba a seguir enfrascado no fracaso e na propaganda, poñendo como exemplo a iniciativa de Altri. A portavoz nomeou a súa vez propostas que defenden dende o BNG. Empezando por unha compañía pública de electricidade, seguindo por vincular os novos proxectos eólicos e as axudas públicas á creación de proxectos industriais que creen emprego e riqueza no noso país, poñendo en marcha un fondo soberano para proxectos estratégicos en ámbitos que sean fundamentais para o futuro do noso país ou aumentando a inversión en I+D+I até o 2,5% do PIB e reforzando a transferencia de tecnoloxía que son claves para a política industrial. Estas son algunhas das propostas que poñería en marcha un goberno do BNG a favor de Galiza e a favor da industria. A pregunta, señor Rueda, é cales son as súas ou vai seguir ofrecendo propaganda e proxectos contaminantes que ninguén máis quere. O presidente ante isto encarou aos nacionalistas, asegurando que por moitos proxectos que presentasen, sempre se opuxeron a eles. Son a esencia de recursos de Galicia que vostede, por suposto, crucificou. Se ríe, non creo que teña ni moita idea en que consiste, sinceramente. Pero fai como fai sempre o Bloque, opoñerse por sistema a todo aquilo que lle soe o que eles non defenden. Miren, nin historia do Bloque, nin historia de Galicia nunca coincidiron, nunca se xuntaron eses planetas dun proxecto industrial que lle gustara o Bloque, cunha excepción, o de Altri, que lles encantaba ata que perderon as eleccións, señora Pontón, ata que perderon as eleccións. A sesión evidenciou a profunda división sobre a autonomía municipal e o futuro industrial de Galicia.